Mamá levaba posto un fabuloso sorriso e un vestido verde con cereixas vermellas. Estaba contenta coa casa, co traballo, con papá, comigo. Mamá estaba contenta co mundo e mercara ese vestido para celebralo. Mentres esperaba a papá, danzaba tan feliz perante o espello do seu cuarto que parecía unha cerdeira máxica. E eu, a piques estiven de me marear. De seguido, puxo uns zapatos tamén encarnados e un colar de doas verdes encarnadas. Estaba guapísima. De boa gana lle diría: "Gústame o teu vestido de cereixas, mamá." Pero non podía oírme. Eu permanecía aínda dentro da súa tripa, niso que dan en chamar útero materno, e sen demasiadas ganas de saír. Era tan agradable escoitar dende o meu refuxio aquelas lecturas que mamá escollía para min. Todos os seráns me lía en alto, coa súa voz de notas de violín, mentres eu me arrendaba naquela nube líquida. Argos, o noso cadeliño, buscaba un oco no seu regazo, e ali permanecía sen moverse, coma un gato a carón do lume, respirando calado. Encantábame vela reflectida no espello, entrar nos seus pensamentos. Tamén podía oír os ruídos do ceo, das árbores, do mar, da cidade, o ruxido do vento. Dende calquera lugar no que esteas, poderás escoitar o bulicio do mundo, aprendérame mamá. Da mesma maneira, fun quen de oír os gritos histéricos de papá. Acababa de entrar na casa transformado nun auténtico monstro salvaxe. Papá berraba tanto que a piques estivo de me romper os tímpanos. Da súa boca saltaron dous horribles sapos que rebotaron nas paredes do salón e gatuñaron polo chineiro, facendo tremelicar as copas ata provocar unha verdadeira desfeita. "Quero cear cangrexos en salsa de chocolate branco!", exixiulle a mamá cunha descoñecida voz na arnexa. A súa cara cambiáralle tanto que, de non ser polo seu maletín de sempre, nin o recoñecería. Mamá quedou paralizada, quieta, como a cadeira na que sentaba. Que fas con esa roupa de lurpia? Sei que pretendes que te miren cando saias á rúa. Cara lavada. A min gústame, Emilio. Pensei que a ti tamén che gustaría. Hoxe é o meu aniversario e quería celebralo contigo. Que? Saca iso de enriba agora mesmo, mala pécora. Incrible. As cereixas comezaron a soltarse do vestido de mamá, convertidas nunha sarabia vermella, mentras papá continuaba insultándoa con palabras tan feas que ningún pintor querería colorear. Os sapos comeron rapidísimo todas as cereixas, sen que nin papá nin mamá se decatasen da súa existencia. Polo aire saiu disparado, como un meteorito, un precioso xerro branco que lles trouxera a tía Esmeralda da China. Se mamá non apartase cara a un lado, teríalle esnaquizado a cabeza. Eu pechei os ollos. Cras! O xerro converteuse en pedriñas de sal que se esparxeron polo chan. Argos recuperou a voz e achegouse a papá, sen parar de ladrarlle, igual que facía cos descoñecidos. Dende entón, mamá dedicábase case en exclusiva a cociñar cangrexos en salsa de chocolate branco. Coas ganas de rir, marcharanlle tamén os desexos de poñerse guapa, de ler, de pasear, de falar. Unha mañá, colleu unhas tesoiras enormes e cortou o pelo sen tan sequera mirarse no espello. Cando rematou, tiña a cabeza igual que a dun ourizo cacho. Eu vía reflexada no cristal da ventá. Tamén puiden ver de preto as feridas da súa alma. Entroume unha rabia espantosa que me proía como se me corresen milleiros de arañas por todo o corpo. Malia o pelo pincho, mamá seguía a ser bonita, aínda que non volveu poñer aqueles vestidos que a transformaban nunha princesa tan fermosa, como as das deliciosas historias coas que noutrora me durmira. Xa non me volveu ler. Mamá, por favor, volveme ler dende onde Pequeno Príncipe deu co raposo e se fixeron amigos. Aínda que mamá non podía oírme, achegouse á mesa de noite, colleu o libro e de seguido foi ao salón. Apartou as pezas que había na cadeira e sentou. Abriuno vagariño e, decontando, volveu pechalo moi asustada.
No espello do salón vin dúas vaguas que lles varaban lentas como a pingas de mel polas meixelas. Foi un descubrimento terrible. Mamá esquecerase de ler. De súpeto, todo se transformou. Cheiraba raro. Os recordos maravillosos esvaecéranse. Xa non estaban aquelas pedriñas con forma de gaivotas pequenas que recolleran nunha praia. Desaparecera a colección de lúas. A casa quedou descoñecida, sen momentos especiais, sen lugares máxicos. Nin sequera estaba a cadeira onde antes mamá me lía. A papá derretéronselle as emocións e a mamá dáballe medo a súa ollada fría. Todo aconteceu tan depresa. Eu, que estaba a piques de nacer, aínda que adoecía por lles falar, non sabía facerme oír e continuaba retorcéndome de rabia e leándome a patadas. E se o meu pai estivese baixo os efectos de algún feitizo, el sempre se sentirá orgulloso de mamá. Cando nomearon xefa do gabinete de abogados no que traballaban os dous, papá chegara a casa. Abriron unha botella de cava para brindaren xuntos por exceso de mamá e dixéranlle: Marín, son o home máis afortunado do universo porque teño por compañeira a muller máis maravillosa. Os teus éxitos son os meus éxitos. Brindo por eles, meu amor. Había lúa chea e papá chamara para que asomase a venta canda el. Daquela, bisparalle o ollo. Ben, regalo xa lúa. Ali déralle a primeira lúa. O seu xeito, mamá, en canto soubo da miña existencia, contárame a escena unha morea de veces. Meu pai e miña nai, cando estaban xuntos, volvéronse xordomudos para as cousas bonitas. Ela metía as palabras fermosas que, noutrora, usaba con papá en botes de cristal. Un domingo abriulle axiña tapa a un bote e remexeu dentro buscando algo desesperadamente. Meu pai, ese home, acababa de botar pola boca un sapo negro tan enfurecido que desfixo unha cadeira a golpes. Ela continuaba sen poder ver o sapo e pensou que fora papá quen as naquizara. Mamá colleulle tanto medo que non atopaba as palabras para falar con el. Ao sentaren a cear os cangrexos en salsa de chocolate branco, papá aínda lle recalcou: Espero que o que teñes no teu ventre sexa un machote, senón xa sabes. E mamá tamén empezou a desexar que eu, Muriel, nacese neno, como se puidese andar a cambiar de neno a nena, ou de nena a neno, como a que mudo os calcetíns. Daquela, deu en preparar roupa laranxa. Papá dixéralle que esa cor era máis axitada para os nenos. As súas, mamá falábame: Perdóame, miña carroucha, quero que sexas neno polo teu ben. Unha tarde, papá cravou os ollos nunha rapaza que levaba unha mini saia branca e da súa boca empezaron a sair rosas de cores ledas que se pousaban na saia da moza, nas súas pernas, nos seus ollos, no seu pelo. Logo, volveuse cara a mamá e con aflixida voz de monstro peludo reprochoulle: Esa si unha muller fermosa e non ti. Mamá, que camiñaba calada ao seu carón, sorriu. Acababa de tomar un caramelo ledadama. A súa tristeza chegábame a través do máxico cordón de comunicación e mancábame no peito. Era como se fósemos unha laranxeira e unha das súas laranxas. Se secaba ela, secaba eu. E de novo volvíame entrar ganas de taparlle a boca a papá, ese home, con lagartos carnívoros. Comecei a adoecer por nacer. Levaba días matinando nesa idea. A fin decidinme. Aproveitei un día de maio no que mamá estaba tranquila, soa na casa. Ela argose máis eu. Papá, ese home, saíra a navegar cuns amigos e pasaría toda a noite fora, recollendo todas as estrelas fugaces que caesen ao mar como quen apaña mazás. Non permitira que mamá o acompañase. Dicía que estaba moi gorda e fea. Non quería compartir con ela as cousas fermosas. Mamá armouse de valor. Acababa de abrir un dos botes nos que guardaba palabras con desexos prohibidos e faloulle. Daquela aproveito para visitar as miñas amigas. Hai moito que non as vexo. E así, papá non lle deixou rematar. A ti non che fan falta amigas, nin laranxas chinesas. O que tes é que agardarme na casa e terme os cangrexos a punto para comer quente cando regrese, volva cando volva.
E moito coidadiño con moverte sen o meu permiso. Que non saiba eu que andas a darlle a lingua con ninguén, ou seloche a boca. Papá saiu cerrando cun golpe exagerado a porta, mentres unha morea de sapos daban chipos atolados polo corredor. Así se volveran as súas despedidas, e mamá quedou muda de novo, petrificada, como unha estatua de chumbo. Así se volveran as súas respostas. Inspirou todo o aire que puido, e inspirei eu. Logo sentou nun mexedor do seu cuarto. Alí foi acougando. Pensou en cando papá lle traía unha rosa vermella cun bico de amor dentro. En cando se miraban e se dicían cousas fermosas coas mans, coas palabras, cos silencios, cos risos. Nas maravillosas lúas que lle regalaba. Estaba a piques de enfermar de melancolía. Era un momento espléndido para presentarme e aledarlle un pouco a vida. E ademais, apetecíame que o noso primeiro encontro fose así, sen médicos, sen hospitais e sen o monstro peludo. Zoas, ela e máis eu, vímonos realmente as caras por primeira vez, sen paredes de ningún tipo. Pareceu unha fada, era moito máis fermosa que nos espellos e cristais nos que a vira reflectida. A pesar de levar posto un horroroso vestido de lazos negros, non me cansaba de a mirar. Ela tampouco non se fartaba de mirarme a min, e unha danza de vagalumes brillou nos seus ollos. As cores regresabanlle a cara, as mans volvíanse máis suaves. Non me sorprendeu que eu lle parecese bonita. Mamá se me vira nunha ecografía, nunha desas fotografías que che tiran os médicos dentro aínda da barriga, nas que sais horrible chupando o dedo como se foses parva. Así estábamos outra vez. Mamá sentada no mexedor comigo amparada de pé contra o seu corpo, dicíndome palabras de xóuxere, facendo soar orquestras de bicos no meu coqueto. Cando papá, ese home, entrou a fin pola da casa. Papá, ese home, volveu a aparecer na casa e entrou no cuarto de maneira brusca. Onde van os cangrexos en salsa de chocolate branco, Mariña? Mamá disculpouse. Non sabía que ias chegar xa, como outras veces. As cousas que ese home lle quixo facer coas súas mans de pulgas afiadas a mamá. Non as quero poñer aquí, foi algo terrible. Pero Argos interpúsose entre os seus agresivos sapos e mamá, e foinos engurrindo todos antes de que se batesen nela. O meu can convertese nun héroe, conseguiu que o monstro recuase e se botase sobre a cama, sin dicir máis nada, canso de vomitar sapos inútiles. En canto o monstro dormiu, todo quedou en silencio. Mamá pechouse no baño e sentiu caer no chan os seus pequenos cristais das súas bágoas. Argos, fatigado, achegouse a min. Tiña a barriga gordísima. Papá, ese home, foi o primeiro en regresar a casa. Traía a roupa moi sucia, ulía cervexa e animal morto. Apestaba tanto que ata Argos fuxiu ao seu escondedoiro. O monstro foise dereito á ducha, sen me saudar sequera. De camiño ia deixando a roupa criscada por onde cadraba, como se fosen babas de caracol borracho. Cando saiu da ducha e veu en bata onda a min, sonriume coa súa boca de monstro e pensei que me ia coller. Tiven sorte, traía unha cervexa en cada man e non a soltou ata que as rematou. Logo tirou os cascos no chan. Nin siquera se decatou de que mamá non estaba. Mamá regresou a fin. Bicoume moito e eu perdoeille que me deixara soa. De seguido, recolleu aquela roupa fedorenta e foi na meter na lavadora. Cada vez tiña as olleiras máis negras e a mirada máis caída. Mentres a lavadora daba voltas, veu sentaron da min. Ei, che, non sentes que quero merendar. Así que xa te podes poñer con os cangrexos. Exixiulle o monstro. Ai, Emilio, é que hoxe andarei moito e estou un pouco cansa. Se me botases unha man, pois se estás mal, poste ben, e xa me dirás onde fuches sen permiso. Medrei moi rápido, sen apenas sair da casa. Un sábado, Emilio chegou eufórico. Veña, Mariña, dalle unha muda limpa ao rapaz, que vou levar a tomar a súa primeira cervexa. Mamá converterase nunha muller autómata, e sen decir nada, deume unha camiseta nova de cor laranxa. Sempre me mercaba a roupa desa cor. Fun con Emilio, ese home, ao bar do noso barrio. Alí, el era o amo. Na barra apoiaban os seus brazos peludos unha morea de homes. Todos eles eran cospidiños a el.
Todos eran clóns do monstro. Abrín os ollos. Púxeme de xonllos na cama e empecé a bater o meu pai como a quen sacou nunha alfombra moi sucia. Por fin lle podía dicir ben claro todo o que tiña guardado dentro. Xa nada, nin ninguén me prendía nin os brazos nin a lingua. A fin íame oír. Estúpido monstro peludo, energúmeno, mexacán, machista, dinosaurio, metacrilato, sumidoiro de peido, burato de ozono, furancho, por que botas sapos pola boca? Que lle fixeches a mamá? Fera salvaxe, idiota, cabalo do demo, diplodocos. Boteille enriba todos os nomes feos que me viñeron á boca, como se tamén eu estivese reservados nun bote de cristal, mentre seguía mallando nel, aínda que cada vez con menos forza, ata que rompín a chorar sen poder remedialo. Que pasou aquí, Muriel? Esperta, meu rei. A febre debeu provocarche pesadelos tan ruins que non parabas de moverte e dicir cousas raras. Meu pai pasara a noite onde a min, ao pé da miña cama, poñéndome panos de auga fría na fronte e no peito para que me baixase a febre. Ei, galopín, xa estás mellor, A ver se te acordas de que non podes levar semellante enchenche de chuches, aínda que sexa na túa festa de aniversario, o miño. E volvino a encher de bicos e apertas. Foi a miña maneira de lle pedir desculpas por todo o que soñei.